E logo da maravillosa actuación da banda Escola de Música de Beade estamos aquí co seu mestre, don José Rodríguez. Como foi esa actuación? Bueno, pues creo que foi bastante ben, ¿no? Un nunca sale satisfeito de todo, pero en xeral creo que sí, que cumpleu as expectativas que traíamos. ¿Sí? Unhas expectativas logo de moitos e moitos meses de traballo que viñan xa altas, non? Home, por suposto. Eu creo que como todas as bandas, preparar un certamen supón moitísimo traballo, non vou decir semanas, meses de preparación, esforzo de parte dos, sobre todo dos rapaces e tamén, que quero nombrar dos pais dos máis pequenos, que teñen que estar pendientes sempre deles, de leválos, de traelos, de aguantar na casa os que estudian os papeles, de aguantarlos na casa tamén estudiando, todo eso, sí. Ese esforzo veuse recompensado xa neste escenario coa ilusión que tiñan todos os músicos pero que tamén que tiñan todas as familias e que nos estaban a proxectar, non? Sí, efectivamente. Había moita ilusión, é unha obra libre que escollemos que sí, que se presta para, non sei, para despertar os sentimentos, non? Pola temática da obra e pola armonía e pola melodía, pola musicalidade que ten. Penso que é unha obra que efectivamente... E como definiríamos o paso por este certame nunha única palabra? Pues tendo en conta a obra que libre que escollemos, diría que emoción. Pois cheos de emoción quedamos aquí logo de ver esa maravillosa actuación de Beade.